esperedes ao presidente da Diputación de Ourense aquí. Non esperedes ao señor Feijóo aquí en este acto. Non esperedes á ministra de Traballo. Ides buscar a UGT ou a Comisiones Obreras. 146 de votos emitidos por as delegadas e delegados, 136 votos a favor e 10 votos en brazo. Todos e todas cohesionados. Cohesionados con un único objetivo, que é a CIGA e a clase traballadora galega. E antepoñemos diferencias que poida haber en determinados momentos sobre formas de actuación sindical por unha cuestión fundamental, porque temos que mirar o que hai fora, compañeros e compañeras. E o que hai fora en estes momentos é realmente aterrador, é dramático, é a situación, como decía no informe, máis grave, máis delicada que tuvo a clase obreira galega en toda a súa historia. E é, en estes momentos, ese é o noso tributo. Que teñamos unha ferramenta como a CIGA e que todos os que estemos aquí que iramos seguir estando e traballando dentro desta ferramenta para a transformación das condicións de vida dos traballadores e da sociedade en xeral é algo que hai que celebrar. É moi difícil ser da CIGA hoxe por hoxe, sexase da sensibilidade que se sexa, é moi difícil, e é moi difícil ser hoxe por hoxe neste país nacionalista. Polo tanto, parabéns a todos. Facede o mellor que poidades, que ten que ser moi ben. Parabéns a todos vós, adiante coa CIGA e viva Galiza Ceire. Viva! O tributo, e é o tributo tamén e o homenaxe que hoxe desde aquí quero rendir aos compañeiros e compañeiras que deron lugar a que hoxe poida existir este sindicato. Algúns deles xa non están con nós, pero están continuamente na nosa memoria. Acordámonos deles e por eles seguimos mantendo a nosa loita e o espírito que eles nos inculcaron desde o principio. E quero tamén agradecerlle ao conxunto da afiliación da Central Sindical que estén aquí facendo día a día Central Sindical, facendo día a día nacionalismo, facendo día a día sindicato de clase e facendo unha ferramenta que hoxe nadie pode discutir, que é indiscutible. É indiscutible a CIGA. Por un lado, como defensa do nacionalismo neste país, como de ser algo fundamental, como é o dereito que temos algún día que nos terán que dar a ter as nosas propias ferramentas e chegar a acadar a soberanía nacional. Porque somos fundamentais para a clase traballadora, porque somos a organización que non se dobla ante ninguén, ante ningunha empresa, ante ningún empresario, por moita forza que teña, e moito menos ante os poderes económicos e de goberno que hai en estes momentos en esta sociedade. E porque somos imprescindibles tamén en esta provincia asolada, en esta provincia desolada, en esta provincia desértica, en esta provincia que, como decíamos no noso informe, camiña de cara a súa desaparición definitiva, o que non é revisable en esta organización, mientras siga tendo esta militancia que ten, estas bases sólidas que ten, estes afiliados e afiliadas que están día a día coa súa organización, o que nunca vamos a revisar, vai a ser, por un lado, o de que renunciar ao noso orixen, somos nacionalistas e o vamos a ser ata o final, e a nosa combatividade,
a nosa entrega a esta causa. Creemos que vale a pena. E eu, en nome da Comisión Executiva que acaba de ser elixida, o único que vos quero en estes momentos é agradecer a todos vós o apoio unánime que acabades de dar a esta Comisión Executiva. Pareceme importantísimo. O mínimo que nos fixemos esforzos e chegamos a ese acordo para presentar unha lista única, se ve ahora corroborado co vosso unánime, prácticamente unánime, apoio. Simplemente darvos as gracias a todos vós e viva a CIGA e viva Galiza Feira.